Pablo, picou. Tira, papá, fuerte. Que traballo nos dou, pero xa é noso. Pero non está moi gordo. Pois mira que ben. Normalmente cando están hinchados é que teñen ovas e están boísimas. Papá, pero non se poden pescar peixes con ovas. Sóltao. Pero que dis? Pablo, non ves que os peixes con ovas son os mellores e máis saborosos? Pero a mestra díxono... E falle máis caso a mestra que o que che di teu pai? Bueno, como ti vexas. Mira, Sofía, sabes por que está tan gorda? Iso non ocorre cando teñen ovas. Exacto. Agora mesmo veuseme á mente o que ocorreu unha tarde de verán con teu avó xa fai moitos anos, cando eu aínda era pequeno. Contamo, papá, teño curiosidade. Pois mira, teu avó picou un peixe con ovas. Entón eu díxenlle que non se podían pescar eses peixes, pero el non me fixo caso e non o devolveu ao mar. Explícoche isto para que non fagas o mesmo que teu avó, xa que se collemos os peixes que están en período de reproducción, logo quedaríamos sen eles. Como vai acontecer dentro pouco, como sigamos así.